franquista censurouse o galego. Censurouse o galego é o que vos estades a facer. A censurar o galego verdadeiro, o galego portugués de feito. E sabedes como chamo eu galego portugués cos meus dos pares dependentes? No, dos pares non, que entón teria catro. Bom, o que quería dicir era que é, é vital un cambio, é necesario un cambio, é imperativo, así tal cal,